Ben. Bo día a todos e a todas. Como baixaba por aí, decía que, claro, está todo dito. O relataron moi ben a voceira do BNG e as persoas que me precederon. Con esta iniciativa, situámonos na filosofía cultural da dereita, na filosofía cultural do Partido Popular e do Executivo de Núñez Feijóo. Unha política cultural que fala de escurantismo, de clientelismo e política de favores, de cacicato e nepotismo. Só hai que lembrar as iniciativas que defendimos na Comisión sobre a xestión do Parque Arqueolóxico de Campo Lameiro, entregados a amigos ou outros campos arqueolóxicos entregados directamente a persoas que teñen carné do Partido Popular. Por tanto, esa é a política que teñen vostedes con respecto á cultura. Imos facer política de favores con aqueles que teñen o noso carné. A actitude do Executivo galego foi irresponsable, e así hai que dicilo, antes de asumila como fundación pública, porque o nivel de axudas que recibiu esta fundación, pois, desde logo, ninguna das outras fundacións dedicadas a persoeiros relevantes da nosa lingua, repito, da nosa lingua, da nosa literatura ou da nosa cultura, recibiron tanto como recibiu a Fundación Camilo José Cela. Por lo tanto, aí xa houbo. E había suficientes probas que demostraban que o diñeiro público se estaba mal versando, se estaba usando de forma indebida. Ben, pero vostedes non contentos con iso, no ano 2010-2011, pois entregalle máis de 500.000 euros, máis do dobre que recibiu a Real Academia Galega ese ano para obras, para levala o erario público, para levala o sector público, para que o pobo galego acabe pagando as falcatruadas dos amigos do Partido Popular. A iso redúcese. Desde logo, a nos parécenos unha acción chea de irresponsabilidade e que deberá, desde logo, vostedes asumir tamén a súa responsabilidade, que non o van facer, porque sabemos perfectamente que con esta actuación o que vostedes fan é silenciar. Por lo tanto, nos, como xa dixemos aquí, pedimos que Dositeo Rodríguez, lóxicamente, acusado de suposta malversación de fondos públicos, fraude con subvencións, apropiación indebida a súa filla estando na dirección da entidade, pois, lóxicamente, nos pedimos que esta persoa dimitira do Consello de Contas, que é algo que ten que facer. Nos pedimos tamén desde a Alternativa Galega de Esquerda que se investigara, que se fiscalizara, que o Consello de Contas fiscalice as contas da Fundación, pero lóxicamente con esta persoa dentro do Consello de Contas é como pedirlle o raposo que coide das galiñas. Nos o que queremos é que por ética, por limpeza, por ética, esta persoa non pode permanecer aí e que, desde logo, se faga o traballo que hai que facer. Polo ben da cultura galega. Polo ben da cultura galega. Polo tanto, os dous principios enunciados na proposición non de lei do Bloque Nacionalista Galego, compartímolos. Compartimos, polo tanto, a necesidade de investigar. Investigar en que se usou o diñeiro público. En que se usa o diñeiro público. Porque desde 2007 son máis de 3 millóns de euros en axudas públicas. E queremos saber a onde foi ese diñeiro, si foi a butacas, si foi a perruquería, si foi a operacións de cosmética, etc. Queremos sabelo con claridade, porque os galegos e galegas non merecen pagar as falcatruadas dos amigos e das amigas do Partido Popular. Por lo tanto, pedimos esa comisión de investigación, saber perfectamente todo, unha fiscalización completa e depurar as responsabilidades e dispoñer as medidas oportunas para que non volva a suceder. E, en segundo lugar, apoiamos tamén a desvinculación. A desvinculación, porque non, o pobo galego non ten que seguir soportando estas accións que só benefician a algúns persoeiros. Pedimos a desvinculación para beneficio do pobo galego e, ademais, isto non debe ir en detrimento do coidado do patrimonio cultural, porque a obriga da Xunta de Galicia, da Consellería de Cultura, da Dirección Xeral do Patrimonio, é velar polo patrimonio histórico-cultural de toda Galicia, incluídas as fundacións. E, polo tanto, non é necesario
lógicamente, que esté adherida o que sea pública, para que a Xunta de Galicia realice a súa tarefa de supervisar, controlar e axudar a que todas as fundacións que defenden a nosa lingua, a nosa literatura, a nosa cultura, estean ben. Por tanto, nos defendemos tamén esa desvinculación. O noso apoio a esta iniciativa e nos agardemos que o Partido Popular dé un paso adiante esta vez e que simplemente leve adiante a iniciativa que xa se presentara aquí no 2010 por parte do Bloque Nacionalista Galego e que na Comisión Cuarta, a través das modificacións, fora aprobada por unanimidade e que se cumpra o que di a Cámara dos Representantes de Galicia, que se investigue. Nada máis e moitas gracias. Gracias, señor Ron.